Veña, estades listos? Tío, Edu, deixa de comer pipas diante da cámara. Pareces un puto roedor, joder. Estás moi... Dadesme envidia ainda por riba. Sabedes que non podo comelas se non son peladas, co aparato este de merda. Ai, cacho volcán. Ese pollo filtro Valencia, co rollo ese de beleza, como se fan algúns que eu sei, arreglado. Jo, veña, deixa das pipas que está grabando. Hola, xente. Bueno, antes de nada dicirvos que estamos moi, pero que moi estamos tan contentas. Hola, hola, xente. Bueno, antes de nada dicirvos que estamos tan contentas de que vos suscribirades a nosa canle que non aguantábamos máis para dicírvolo. Moitísimas gracias polos likes, por toda a actividade no Insta, polos comentarios. Foi todo un chute de enerxía para seguir coa canle. A que sí? Hombre, estivemos liadísimos estes días co curro na clase, pero bueno, a fin de contas agora aquí estamos cun novo vídeo que é pura revolución. Sí, porque aquí chega a revolución dos corpos. Somos Sara, Edu? Xela, somos 6. Antes de entrar en materia, queremos mostrarvos algo. Estes son eu con 6 anos. Estas son eu con 7, creo, máis ou menos. Estas son eu con 5 ou 6 anos, máis ou menos. Hostia, que flipe, eh? Que flequillo. Vese ben? Arrima, arrima. Ese. Si son moi dulce. Non direi. O que queremos propoñervos é que subades dúas fotos vosas. Unha antes da revolución dos corpos na adolescencia, ou sea, unha foto vosa con 6, 7 anos, e outra despois ou durante a revolución. Subides ao Insta e etiquetadnos para que podamos vervos. Ah, e usade o hashtag a revolución dos corpos. Eso. Así poderemos compartir as experiencias, porque sempre, ou case sempre, é bonito ver os cambios. No meu caso... Por favor. Non sabemos exactamente as idades que teredes os que nos vedes, pero seguramente moito de vos xa pasaría por esta etapa de raros, bueno, intensos cambios físicos que a adolescencia. Buf, sí, o meu comezou a parecer un slime. Vos non tanto, pero o meu corpo tivo unha cicloxénesis explosiva desas. Foi super rápido, ademais, unha cicloxénesis explosiva xa. Bueno, a mí cando me empezaron a aparecer as tetas, Dios, acordaste aquel verán? Que pasou ese verán? Bo, nada, veña, seguimos co tema. Non, agora dilo. E logo non eras tía que quería facer unha canle de YouTube con todas as nosas inseguridades e sen tabús? Joder. Pois veña, conto ti, Sara. Bo, se total é unha atrapallada, Xela. A mí tamén me pasou algo parecido. Foi un flipe cando empecé a botar cadeiras. Eu sentíame como Beyoncé, rollo Single Ladies. 3, 2, 1. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. ¿La conoces? A ver, centrémonos. Vou contar a historia de Xela. Un ano nas festas non te acordas que Xela non quiso subir os saltamontes o primeiro día? Pois tiña medo de que se lle notasen co subir o baixar do chollo. Verdade. Pois sí, é que a ver, cando me apareceron sentíame un pouco monstruosa e hasta me asustei un pouco. Tía, dilo como se te salisen dun día para outro, en plan... Pois case, tío, eu polo menos vivín así. Aparte que eran moi raras, eran un proxecto de tetas. Pero agora, ai, non hai como quererse e aceptarse. Agora encantan. E a ti, Edu, que foi o que máis che gustou desta etapa de cambios? Ai, pois non sei. Parece que igual este bigote pelusa... A ver, que suave. Vale, xa está, A ver, eu tamén quero. Non, Sara, non. Ai, si és como un peluche. Ademais, seguro que son máis suaves que os pelos das miñas pernas. Imos a falar dun tema, como xa supondredes, aínda que nos vamos polas ramas, que é a revolución que sufren os nosos corpos ao longo da adolescencia. Hai cambios externos como... as tetas, o bigote, a cadeira, salenche pelos nas pernas, nos sobacos, na cara, cambia a voz. Ademais, o corpo colle unha forma distinta, aos homes ensánchanse os ombreiros, que máis? Que eu pensei que iba a dar a risa, por iso non me río, non vai a ser que os carallo pasou. Tamén hai moitos máis. E tamén hai cambios internos, como a menstruación, no caso de algunhas mulleres,
E as polucións nocturnas no caso de algúns homes. Buah, é un pouco loucura. Ai, molaba facer un timelapse de evolución-revolución. Bueno, agora é un pouco tarde para timelapses. Ao que ia, neste proceso de cambios é normal sentirte extraño e extraña. Ademais, cada un ten os seus ritmos. É probable que a ti che comecen a sair as tetas e que na túa clase ninguén teña nada aínda. É o mesmo co resto dos outros cambios. Chegados a este punto, gustaríanos facervos unha pregunta. A ver, por que para referirse a un pé hai só unha palabra, ou seja, pé, pero despois, para referirse aos órganos sexuais, temos 50.000? Podedes responder nos comentarios porque é que nós non nos logramos entender. Certo. Pito, cona, ameixa, carallo... Peseta, parrocha, picha... Ves? Poderíamos estar así ata mañá. Temos tal empanada mental que eu aprendi a inventar de que o órgano sexual femenino é a vulva. Vulva. Eu antes chamaba a todo cona e vaxina. Hostia. Se xa é difícil vivir con tanto cambio, imaginadevos se esta transformación non encaixa co sistema binario home-muller que falamos no capítulo anterior e deixámosvos a ligazón por aquí. Cando o teu corpo non é como esperas que sexa, é normal que te sintas soa e bastante asustada, a verdade. Como dato direivos que por estadística existen máis persoas intersexuais que persoas roxas. En serio? Sí, di un estudo. Como diría Sela, explota aí. Explota aí! É importante saber tamén que os órganos sexuais se chaman así, órganos sexuais, non órganos reproductores, porque que se reproduzcan ou non é cousa de cada persoa. Hai xente que non pode ou non quere ter fillos. Agora que o penso, eu diría que no libro de bioloxía aínda pon órganos reproductores. Hola, chicas! Aquí huelen las nubes. ¿Estás en esos días? Pues no hagas mayonesa. ¿Vas a ir a playa así? ¿En serio? Mayonesa, ella me mate como haciendo mayonesa. Todo lo que haya... A ver, pois a menstruación é un destes cambios, desta revolución que temos as mulleres. Bueno, non todas. Eu son unha muller e nunca vou a menstruar. E o que quero dicir é que non todas as mulleres menstruamos. Só iso. Se tal outro día contovos máis. Sí, é certo. É un cambio interno que temos un grande número de mulleres, pero non todas. Claro. Normalmente, antes de que che veña a regla, ois comentarios do tipo uf, que rollo, ui, a regla, iso sí que che vai doer, ou ai, para manter relacións sexuais que noxo, non? Pois rapazas, aínda que nunca non lo dixera ninguén, menstruar tamén ten as súas cousas boas. As mulleres somos cíclicas, e isto pode axudarnos a prever os cambios no noso corpo. Os homes tamén teñen cambios hormonais, pero pois non se empanan. Nós temos un mapa da hostia os 28 días do ciclo. Eu, de feito, comecei fai pouco a facer un diagrama lunar. É hostia, recomendo vos googlealo. Que guai. A ver, nesta parte creo que é moi necesario facer un break. Se estás rayada e tes a regla, non é que te rayes porque estás menstruando. A regla non ten vida propia, non. Rayaste porque tes un problema. E pode que a menstruación che faga saltar. Que isto realmente é positivo. Pero o que me molesta é esa xente que che di ai, se estás de mal humor é porque tes a regla. Non, a tua puta actitude, fungo de mierda, dame nos 28 días do ciclo. É que rabia iso, joder. Xa. Outra das cousas boas é a renovación da sangue do noso corpo. Quedas como nova. E a terceira cousa positiva é que para ter relacións sexuais con penetración, pois sempre vas a estar máis lubricada. É certo. Todo vantaxes. A ver, tamén é posible que haxa dor. De feito, a mí hai meses que me doen bastante os ovarios. Pero non lle pasa a todas as mulleres, Ademais, se tes dor, podes facer exercicio, poñer calor, e... outra cousa que é hostia é... masturbarte. Masturbarte con dor? Sí, parece contradictorio, pero eu probei porque me dixeron no colectivo e, joder, flipei bastante. Sei que a masturbarte relaxa como a musculatura da zona e alivia, pois, as tensións, que son as que causan o dor, supoño. E o certo é que eu cando podo e estou na casa de tranquis, uso ese método en vez de tomar calmantes. Buah, que flipo, xa. A miña moza a veces tamén lle doi e non ten ni idea, veiro dicir. Eu hai pouco vin un docu boísimo sobre a regla. Bueno, se a topo deixo-vos a ligazón por aquí ou na caixa de abaixo. O docu chámase La luna en ti e fala sobre a menstruación e a cantidade de tópicos que hai alrededor dela. É moi interesante. E que produtos podemos empregar? Pois temos a compresa. Esa non me atira. O tampón. Hostia. Non sei abrir ni un tampón.
que cortar, porque isto non progresa. Ou a copa menstrual. Ai. Tanto a copa como o tampón poden usarse en calquera momento. Imos facer un inciso, mozas. Temos 3 buracos. Un, o ano, no cu, por aí cagas, botas peidos e podes ter sexo anal. Por aí non te quedas embarazada ainda que se che corran dentro. Os heteros e as lesbianas, creo, que é a miña opinión, que poderíamos explorar bastante máis. Igualmente, usade condón, porque polo ano tamén se poden pillar enfermidades e, bueno, esas cousas, xa sabedes. Outro buraco é a vaxina. Por aí é por onde menstruamos. Tamén xeramos fluidos brancos, transparentes... Pola vaxina temos sexo vaxinal, obviously. As mulleres parimos pola vaxina. E tamén podemos ter peidos vaxinais. E na vaxina é onde metemos a copa ou o tampón. Logo está a uretra, que é por onde mexamos. Así que se pos tampón ou copa, podes mexar igual porque o mexo e o sangue saen por buracos distintos. Isto é a hostia, é que o tema buracos flípame. Eu dende hai uns meses estou usando a copa que me comprou miña nai. E a verdade é que non reseca nada. Ademais non gasto tanta pasta cada mes, porque cos tampóns e as compresas, a verdade é que gastas que flipas. Por non falar do cambio climático, que a merda que producimos cos tampóns e as compresas. Que a ver, é cuestión de probar e usar o que te sexa máis cómodo. Pero isto pagase na cola. No, se non te pilas de inteira. Dos por un. Pégase na braga, sí. Bueno. A ver, centrémonos. Calquera dúbida sobre este tema, lembrade que podedes deixar as vosas mensaxes nos comentarios ou escribir a este correo. Pois agora penso que me toca falar a min das polucións nocturnas. Que é iso? Pois non vos alarmedes que eu sei que se chama así dende fai 5 días. A ver, as polucións nocturnas son un cambio físico interno... Sí. Son un cambio físico interno que se produce no corpo dos homes, máis ou menos na puberdade. Vamos, como a regla nas mulleres. É algo do que moi poucas veces se fala na tele, no cine... Vamos, que como das tetas de Xela, píllate por sorpresa. Por certo, que se me acaba de acordar. Isto aparece nun capítulo de Sex Education, pero non vos alarmedes que non estou facendo spoiler. Como mola esa serie? Ai, eu non a vi. Ok, ya. Os rapaces, cando chegamos a unha idade máis ou menos aos 12 anos, pois empezamos a producir unha hormona que se chama testosterona, non? Pois por iso empezamos a producir espermatozoides, diariamente, a lo loco. E claro, teñen que sair por algún lado. E como non temos relacións sexuais, ou non acostumamos a telas, pois non sei que pasaría se non saísen. E que pasaría se nos expulsara? O caso é que o corpo é expulsor de 2 xeitos. O primeiro é que os espermatozoides destrúense por un rollo dunhas células moi raro. E a segunda maneira é que o corpo expulsa o seme de xeito involuntario, o que se chama exaculacións espontáneas, que é do que imos falando durante todo este tempo. A ver, tranquilos que isto non precisa de nada especial. O único que significa é que o teu corpo progresa axitadamente, é totalmente normal. O único que tedes que facer, iso sí, é lavarvos, cambiar a cama, a ver, non sei, esas cousas. Eu a primeira vez asustime bastante e non lle contei a ninguén. E a segunda... E a segunda que? Joder, a ver, a segunda pasoume con vos, cando víamos a final do té, que nos miramos xuntos. Terame moita vergoña, que flipe, joder. A ver, pregunteille despois a Paco e díxome que non me asustara, que era algo normal. E que se non quería que me pillara por sorpresa unha exaculación destas espontánea, pois que me masturbara para eliminar os espermatozoides. A verdade é que ten sentido, pero... eu que sabía. Dios, a masturbación é a solución para todos os problemas, Pois non, pero casi. Ben, pois ata aquí este interesantísimo vídeo que fixemos con todo o noso amor. Suscribídevos, seguídenos no Insta e lembrade facer o reto que vos dixemos ao principio do vídeo. Queremos ver a vosa revolución dos corpos antes e despois da adolescencia. Nós xa o fixemos. Ademais, podedes deixar calquera dúbida nos comentarios de aquí abaixo ou senón neste correo. Vémonos no seguinte vídeo, rapaces, dentro de un mes. Que esta canle tamén é cíclica, Xela? Of course. Esperade, que hoxe tamén podemos despedir o vídeo con música. Tamén. Esperade. A no volver a ser la otra, el defecto de un modelo de normal medio